A campaña marisqueira de Noia chegou ao seu parón cunha facturación de 10,3 millóns de euros. As riadas afectaron o seu desenvolvemento e provocaron a morte de ameixas e berberechos. As embarcacións levan sen abandonar os pantaláns de Testal dende o día 4 de xaneiro polo parón da campaña marisqueira habitual destes tempos. Logo dun inicio complicado pola presenza da toxina na ría de Muros Noia, o patrón maior da confraría nollesa, Santiago Cruz, define o que vai de campaña como regular, aínda que tirando a boa. Tuvemos 3 semanas de toxina e, bueno, tamén nos viñan as riadas hai unhas semanas tamén, o cal a pé tocou un pouco o 20% do marisco morreu de berberecho e máis de japoni, que é unha babosa, e a flote o 7% aproximadamente, pero, bueno, a campaña hasta o 4 de xaneiro que traballamos van sobre 10.300.000 euros. Bueno, é unha campaña, vamos, irregular, tirando a boa, visto os percances que hai. E, bueno, despois a ver se traballamos hasta abril, o mes de abril, porque, bueno, como dixen, 3 semanas de toxina, xa non traballamos ao principio da campaña. E, bueno, despois xa preparar a próxima campaña. Esta detención da actividade é algo habitual nas campañas marisqueiras de Noia, que nesta ocasión comezou o día 4 e estenderase ata o vindeiro mes. Sempre paramos un mes e algo. Temos o día 13 deste mes, de xaneiro, unha reunión da directiva para reiniciar a campaña en febreiro. Non sabemos ainda a data, pero en febreiro vamos a reiniciar a campaña e hasta abril, para traballar un xornal, e, bueno, a ver se non veñen máis riadas, que queda todo inverno, e se temos un pouco de suerte, non? Mentre se mantivo a actividade, os mariscadores da flote tiñan 10 kilos de berberecho o primeiro e segundo tripulante e 6 o terceiro e cuarto. As mariscadoras a pé tiñan 6 kilos de berberecho e 7 de sapónica, fina 3 e babosa 5 kilos por persoa. Uns produtos que alcanzaron bons prezos en lonxa. De decembro hasta o 4 de xaneiro valeu ben o marisco, dounos a vida na facturación. A ver agora despois en febreiro, marzo e abril, por lo menos vamos ir con un tope reducidos ao máximo para fresco e, bueno, ganar un xornal e xa preparar a vindeira campaña que logo ven. Outro aspecto que tamén está a marcar a campaña é a calidade do produto, non tan elevada como en anteriores anos. A calidade sempre é boa. O inciso que hai que este ano o berberecho non dou rendimento óptimo como outros anos, pero, bueno, está bo, pero faltáballe un pouquiño de alimentación ao fitoplancton, un cambio no verán unha pouca chuvia e uns nordestes duros, pero, bueno, estaba un pouquiño vacía a vianda, por iso a conservera non entrou moito este ano, pero, bueno, hai anos que está máis cheo, outros menos, e iso tamén o mexillón aquí na ría de Muros e Noia está moi vacío, polo que me dixeron, e hai anos que ven máis fitoplancton a ría e engorda máis a vianda do berberecho do mexillón. Cando os mariscadores retomen a actividade, contarán cunha zona menos na que traballar, xa que se pechará a misela pensando xa na campaña do ano que ven. Depois temos no tabuleiro unha zona que había cría de babosa e máis berbecho pequeno, depois temos aí unha zona aquí na escollera que estamos botando fina xapónica do que cola as máquinas, tamén do que cola as máquinas estamos botando agora nunha parcela que hai nestes meses que traballamos de setembro, outubro, novembro e decembro, pois botamos ali na misela o berberecho unha zona que balizamos, que cola as máquinas, e, bueno, pero o máis importante é que vamos cerrar agora a misela e depois dous bancos pequenos aí cas boias balizadas para botar a semente. No que vai de campaña extractiva, os mariscadores que traballan na ría de Muros Noia nesta campaña recolleron máis de 1.360 toneladas de ameixa e berberecho.